Bos días a todos. Damos comenzo ao pleno extraordinario de hoxe, no que temos un único punto do día, debate da moción proposta pola comunidade educativa do CEI Peladia Mariño a través da AMPA O Castiñeiro ante a amortización dunha praza de mestre de educación infantil tras a xubilación da titular da plaza. Turno de intervencións. Sí, antes por unha cuestión de orde, gustaríame solicitar a lectura da moción, se pode ser por parte de alguén da AMPA. Perfecto. Permitime que excuse a presenza de Rebeca hoxe, que non pode acompañarnos. Quen vai ler a... Vale. Creo que se che podes acercar ali ao micrófono. Moitas grazas. Apagade se podedes o micro. Agora si vamos coa rolda de intervencións. Primeiro do Partido Socialista, por favor. Bo día a todos e a todas.
Moitos dos concelleiros que estamos aquí presentes tivemos a sorte de ter a nosos fillos e fillas no Ladia Mariño. Incluso algún dos concelleiros presentes foron alumnos do mesmo. Xa hai moitos anos que se considerou necesaria a figura dun profesor de apoio na etapa de educación infantil e que nos parece imprescindible. Sempre existiron nenos e nenas con necesidades especiales a mellor forma de detectalas é o sistema escolar, que se detectan, como ben di a moción, de forma temperá, se ven pois sinales de alerta e a forma de dar resposta a nenos e nenas con problemas de desenvolvemento. Como pensa a Xunta de Galicia, a Consellería, que se van a apañar os mestres para atender estas crianzas sin persoal? Cando os ratios por aula son cada vez maiores, a educación pública, ao igual que a sanidade, son servicios fundamentais para un estado de benestar e non temos que obrigar os cidadáns a recorrer a sectores privados para atender as súas necesidades, que habrá quen poida e habrá moitos que non. A nivel local tamén suporá unha eiva a hora de fixar población xoven. Calquer familia con fillos, o primeiro que quere no seu concello é que se dispoña dun colexio cos máximos recursos posibles e ter unha educación de calidade para as súas crianzas. Tendo en conta o gran esforzo do profesorado por convertir o Ladia Mariño xa en seu momento nun colexio plurilingüe que xa supuxo pois un plus para o centro, agora chega este pau da Xunta con recortes de personal que non podemos permitir desde calquer partido político que se chame progresista. Desde o Partido Socialista sempre terán o noso apoio e sobre todo a AMPA, que traballa arreo para conseguir que o colexio sempre este en primeira línea e sea un colexio ideal para todos os nenos e nenas deste concello e dos concellos dos alrededores. Nada máis. Moitas gracias. Seguinte turno de intervención para o BNG, o señor Varela. Sí, moitas grazas e moi bo día a todas e todos. Eu quixera comezar a miña intervención agradecendo a comunidade educativa do CEIP, a AMPA, o Castiñeiro e tamén a dirección e profesionais do CEIP Ladia Mariño o seu traballo na defensa dunha educación pública e de calidade, polo cal me sinto orgulloso tanto como veciño, como representante deste pleno e tamén como pai. Grazas e grazas por estar hoxe aquí tamén presentes con nós. Esta mañá iniciamos o curso 2023-2024 e aquí en Cabanas non o facemos con normalidade. Este ano, que ven sendo xa a habitual campaña de recortes de verán que aplica a Xunta de Galiza, decidiu aplicar tamén a tesoira no noso concello, aproveitando a xubilación dunha mestra de educación infantil para non cubrir a súa vacante, o que reverte directamente na calidade do ensino que reciben as nosas fillas e fillos, o futuro do noso concello. Temos un centro educativo que destaca polo seu carácter innovador, cuns profesionais que están a desenvolver unha metodoloxía de traballo consolidada e con bons resultados. E por iso parece que importa pouco a quen toma as decisións na Consellería de Educación ampararse na política da aplicación deses ratios dunha forma perversa, ignorando a realidade dos concellos e impedindo o desenvolvemento de boas prácticas. A atención ás crianzas, especialmente nunha etapa tan importante e tan sensible como son os primeiros 3 anos de escolarización, debería ser a principal preocupación de quen dirixe o sistema educativo no noso país. Contar cunha ratio axeitada facilita o establecemento e fortalecemento do vínculo desde idades temprás, así como tamén detectar as primeiras sinais de alerta e dar resposta a esas necesidades das nenas e nenos en trastornos do desenvolvemento. O contrario, aplicar recortes en educación supón aumentar os trastornos de afectividade, regulación ou conduta ou dificultar a adquisición da linguaxe ou hábitos como a autonomía persoal. E por iso estamos hoxe aquí, porque a Consellería de Educación non pode aplicar un recorte sen previamente realizar unha avaliación da situación particular do Concello de Cabanas, como sinala o Consello Económico e Social de Galiza, facendo referencia á necesidade da planificación consecuente cos principios dunha educación de calidade onde se priorice dar resposta aos dereitos da infancia a recibir unha educación de calidade no seu medio. E tamén, porque exiximos a Consellería a cobertura inmediata da praza vacante para que o CEIP Ladia Mariño continúe a ter 4 postos de traballo para atender as 3 unidades de educación infantil.
E para termos éxito nese empeño é necesario enviarlle á Consellería desde este pleno unha mensaxe de unidade e de forza que lamentablemente a toda agora este goberno municipal non está a amosar. Polo de agora, vostedes están a quedar nas boas palabras e non pasan aos feitos. Como ben demostra a convocatoria deste pleno extraordinario que tivo que ser forzada pola nosa parte porque vostedes non o fixeron. Lembrámoslles que o seu partido é o que dirixe a administración educativa do noso país. Dicían vostedes na campaña electoral das municipais, falsamente, por certo, que non íamos reunirnos coa Xunta. Vayan agora vostedes a pedirlle á Xunta que actúe neste problema. Móvanse, demostren por unha vez que priorizan a veciñanza deste concello antes que o seu partido. Pero algo nos di que non o van a facer. O primeiro porque esgotaron o prazo legal para convocar este pleno, convocando precisamente no primeiro día de clase. E non publicaron a convocatoria nas redes sociais do concello. Algo terán que dicir. Alguén que pensase mal diría que non queren que a Consellería reciba esa mensaxe de unidade de forza que nos pedimos desde este pleno e da que falamos nesta moción. Por nosa parte, nada máis e moitas grazas. Seguinte turno de intervención, señor Pérez Sardín. Sí. Ben, moitas grazas, bo día a todos e a todas. Vemos que nesta proposta que nos explica onde en AMPA o castiñeiro do CEIP Eladia Mariño está se demandando a continuidade dun posto para a educación infantil relacionada máis cun ámbito tan sensible como é o apoio no que son os grupos, nas tres unidades, para as tres unidades de educación infantil, non? Vémola necesaria, defendémola porque entendemos e apostamos polo ensino público. E por desgraza, pois, no que levamos batallado aquí neste pleno por este tema, pouco eco nos diron para mellorar as condicións pois do centro, xa non só do persoal, pero xa non só do centro, senón tamén de outra serie de servizos que teñen que ir acompañando o reforzo do centro do CEIP Eladia Mariño, non? Como poden ser pois, a necesidade de traer un pediatra para Cabanas, como poden ser a necesidade de reforzar un punto de atención á infancia que xa tiña que ser unha escola infantil, como ten que ser a necesaria reforzamento do ámbito da conciliación familiar e laboral. Son tres ámbitos que como consecuencia desa falta de traballo neses tres ámbitos atopámonos agora con consecuencias como son recortes por parte da Consellería da Xunta que aproveita a mínima oportunidade para suprimir persoal. Entendemos que aquí o Concello ten moito traballo que facer, esa é a reflexión tamén que deixamos un pouco aquí en riba da mesa, porque o que non facemos dende aquí, dende o noso Concello, despois ten consecuencias. Entón, o que non queremos é que se recorten postos, que se atenda a comunidade educativa, que se atendan aos nenos e nenas, pero tamén nós temos que facer aquí o noso traballo. E iso é o que tamén pois queremos deixar claro. Por a nosa parte, imos apoiar a proposta do que é a AMPA. Ben, moitas grazas pola vosa intervención. Antes de comenzar, señor Varela, este pleno está sendo retransmitido en directo, está publicado nas redes sociais. Non sei se se viu un erro ou algo, pero pola miña parte ten a debida publicidade con quen sexa. O Partido Popular de Cabanas sempre quere os mellores recursos para Cabanas, para a súa veciñanza e, por suposto, que votará hoxe a favor de que se mire e se estude este caso, vale? Buscando sempre o mellor para o noso concello. Pero eu penso, sobre todo para a xente que está no saber, ou ben aquí presencialmente ou dende a casa, que deberían de contarlle toda a realidade, e hoxe non o están a facer. O que vostedes están a realizar hoxe aquí é un pouco utilizar o Eladia Mariño para o seu beneficio político. Se queren vostedes falar deste caso, deberían comenzar por explicar que a Lei de Educación en España foi feita pola ministra Celaá, socialista, do partido PSOE en Madrid, que estableceu 25 alumnos en educación infantil e primaria, 30 na ESO e 35 alumnos en bacharelato por unidade educativa. Repito,
A lei feita polo PSOE establece unha ratio de 25 alumnos en educación infantil e primaria. Actualmente o Eladia Mariño ten unha ratio de 13. Eu sin movinme e fun á Xunta e preguntei por este caso. Cal é a cuestión aquí? O ano pasado tiñan 3 unidades educativas e un cuarto docente de apoio que este ano xubílase e deixa de estar. O digo por se alguén que nos está a ver non coñece na profundidade o caso. Pero que resulta que se un colle a normativa que fixo o propio PSOE na lei CELA, repito, ministra do seu partido, co actual número de alumnos, o que lle corresponde ao colexio son 2, non 3. E agora estamos a pedir o cuarto. Repito, por se non quedou claro, coa lei socialista a cal o BNG votou en branco con Néstor no Congreso, o Eladia Mariño tiña que ter agora mesmo 2 profesores e non 3 como ten agora. E foi a Xunta de Galicia mediante unha orde do 25 de xuño de 2009 que no artigo 4.2 establece que en aulas de agrupamentos mixtos a ratio será de 20 alumnos e alumnas por aula, mellorando así a Xunta de Galicia a lei que fixo o Partido Socialista. E por iso agora o Eladia Mariño ten 3 profesores, grazas á Xunta de Galicia, que se fora pola lei do PSOE aínda tocaba un menos. E isto sábeno e coñéceno no Eladia Mariño perfectamente. E isto deberían vostedes de saber. Por favor, silencio na sala. Pero polo que vexo, ou non o saben, o que mostra é que non se preparan os temas sabendo intentan manipular a xente. O Concello non ten competencias neste área. E se hai que modificar a normativa ou facela de outra forma, que pola nosa parte estamos de acordo, o que deberían de facer, en vez de andar convocando plenos extraordinarios, é trasladalo aos vosos partidos, en Santiago, en Madrid, coas persoas axeitadas para que se trate de maneira de vida en todo o territorio. Ata agora, polo que vexo, o PSOE de Cabanas está a protestar contra unha norma que mellora a feita polo propio PSOE de España. E o BNG o mesmo. Primeiro votou en branco favorecendo esta lei e agora reservan unha sala no Parlamento para protestar contra a norma da Xunta que melloran as ratios da lei que eles mesmos axudaron a que este en vigor. O que está claro é que non é aquí, no Concello de Cabanas, onde vamos poder cambiar nada. E o que tamén está moi claro é que hai que darlle as grazas á Xunta de Galicia por manter a terceira praza ou unidade educativa cando non tocaba se fora pola lei estatal. Dito cal, nós demos traslado ao noso partido e nós pedimos que se revise a situación e que se mellore. E se hai que tratar algo, se trata, ben sexa autonómicamente ou estatalmente. Pero non é no Concello de Cabanas porque non temos competencias educativas. Polo demais, nós evidentemente votaremos a favor porque, aínda que este non é o lugar, sempre vamos pedir o mellor para Cabanas e os maiores recursos. Segundo turno de intervención. Señor Varela. Sí, moitas grazas. Sí, efectivamente, publicaron agora hai 10 minutos que iniciaba o pleno, que se retransmitía por internet, pero cando vostedes publicaron aí o día 7, o día 8, non sei exactamente, na página web, a convocatoria do pleno, como se anuncian sempre na página web, adoítase tamén compartir as novas da web nas redes sociais, cousa que non fixeron coa convocatoria deste pleno. Non quero ser mal pensado, nin pensar que non o puxeron para que a xente non viñera a este pleno, pero, bueno, é curioso que cando comparten absolutamente todas as novas da página municipal nas redes sociais, justamente a convocatoria deste pleno, pues, se lles esqueceu. É curioso, cando menos. Dito isto, pues, parece que estudiou moi ben o argumentario que lle pasou o seu partido, pero aquí non vimos a falar del PSOE más ou o PP menos. O certo é que hai un recorte dun profesor, unha profesora neste caso, no noso centro. Penso, e me remito á miña intervención inicial, que non podemos xogar a esa perversión de xogar coas ratios,
Porque detrás dos números, detrás das cifras de alumnado que ten cada aula, hai tamén proxectos. E o que non se pode é aplicar o recorte dunha praza nun centro sen saber o que está facendo ese centro e as necesidades que ten ese centro. Que é o que se pide precisamente no primeiro punto da moción. Se non se fai un estudo das necesidades do noso concello, as necesidades do noso centro, como se aplica un recorte dunha praza? Explíqueno aquí. Porque eu non o entendo. En que se basean para recortar esa plaza no noso concello. Ata agora era necesario e agora de repente non. Que cambiou? Porque os ratios son moi semellantes. É dicir, vostedes, o seu partido, na Xunta de Galicia, que é quen ten a competencia en educación, está a aplicar recortes non só en Cabanas, lamentablemente, en Cabanas e en moitos outros concellos. Agora tocounos a nós, aproveitando a disculpa dunha xubilación. Fáganos revisar. E nós facémolo en todos os sitios onde temos deputadas e deputados. Fixémolo no Parlamento, levamos este tema tamén ao Parlamento, porque consideramos que tamén hai que exixirlle ali a Consellería de Educación. Pero tamén temos un Conselleiro de Educación que ten unha media dedicación. Tamén queremos exixirlle a ese concelleiro e a este alcalde que fagan os deberes. Se vostede foi á Xunta, díganos aquí neste pleno que foi o que lle contestaron. Vais a manter esa praza ou van a continuar co recorte? Díganoslo aquí. Gracias. Adiante. Gracias, que deixe pasar. Bueno, totalmente de acordo co compañeiro do BNG. Nós non vimos a facer política a consecuencia dos problemas que haxa no colegio. Vimos aquí a reclamar e a poñer en valor as reclamacións dos usuarios por medio da AMPA. Non vimos hacer política. Se a lei está feita así, sempre se pode forzar a mellorar. E nada máis, totalmente de acordo co compañeiro. Totalmente de acordo. Se existía unha plaza, existía a maiores que a Xunta má aberta e de repente a quita. Por qué? Señor Pérez Sardiña. Ben, a min quedame un pouco mal sabor de boca escoitando que dentro do Concello non podemos facer moito. Dentro do Concello podemos facer o que queiramos nos ámbitos que xa expliquei. É dicir, un compromiso real con mellorar o ámbito da conciliación, que ten moitas deficiencias. Non se mellorou en absoluto, ni nos 4 pasados anos anteriores, ni nos anteriores máis. Estamos cunha crónica prácticamente de repetición mecánica do que se viña facendo desde a primeira década do século XXI. E hai moitas cousas que facer nese ámbito e a Cabanas quedou atrás. Cabanas quedou atrás tamén na mellora dos servizos sanitarios. Unha das demandas era pediatría. Seguimos sin pediatría. Como pensan que se vai vir censar aquí para parellas novas? Como pensan que se van vir censar aquí cos servicios precarios que temos? Que pensan que o que está pasando agora no de Mariño non ten nada que ver co que vende antes? Vostedes pensan iso? Eu non estou de acordo. E aquí o Concello ten deberes que facer, que foi no que insistí na primeira intervención, e moito que facer. Se me contestan que non, xa sabemos que vai ser outra legislatura perdida. Outra. E o que os convido a todos os grupos políticos, porque isto xa é un debate de pim-pam-pum, final, o que menos importante nos parece ser que son os nenos, eu que os convido é que se convoca a Comisión de Educación e que nos poñamos a falar aí, que conviden a Asociación de Pais e Nais e que falemos. Porque aquí a proposta dos pais e nais, que é conxunta dos pais e nais, non é de todos os grupos políticos, desgraciadamente. E podíamos ter asinado todos esta proposta, sin ningún problema. Pero, polo visto, pois hai outras prioridades, non? E poñámonos a falar nesa Comisión de Educación das cuestións importantes que nos poden traer para aquí poboación e que nos poden evitar estas situacións que son embarazosas. Nós creemos que unha profesora de apoio, profesor de apoio, é fundamental para a etapa de infantil. É necesario. E temos que pelexar por el. Porque creemos na educación pública. Se por nós fora, é dicir, non habería educación privada, nin concertada, nin moito menos. Tería que ser pública. Pero tamén, para iso, teríamos que ter un mellor centro.
teríamos que ter un centro con máis espazos que actualmente quedaron achicados pola construcción de unha serie de edificacións ou de complementos que eran necesarios, pero que agora mesmo está prácticamente asfixiado. Temos tantas cousas que falar de educación de verdade que vai sendo hora de que se poñan todos e todas a falar delas. É o que lles pido. Nada máis e moitas grazas. É o noso apoio incondicional, como xa comentamos. Moitas grazas. Remítome ao dito. Efectivamente, decía a voceira do Partido Socialista, non vimos aquí a facer política. Lamentablemente está sendo un caso máis que nada político. Ao final, nós non podemos decidir aquí no Concello ou no Pleno se sube a praza, se baixa, se acollen ou a quitan. E máis, se tan necesario é esa praza, imagino que poderían trasladalo ao PSOE estatal para que xa a lei deixe blindadas estas ratios para todo tal. Atacan sempre a Xunta como que a Xunta saca, pero a súa lei vai por debaixo en requirimentos. En calquera caso, como dixen, o Partido Popular de Cabanas votará a favor, porque nós creemos que é convinte ter esa praza, estimamos que así sexa, queremos que se evalúe o caso particularmente, queremos que Cabanas teña os mellores recursos e as mellores infraestructuras. Temos moito que falar de educación, eu non o dubido, tanto no Eladia Mariño como no Centro de Saúde e demais. Non é, neste caso concretamente o Pleno, o Centro de Saúde o tema a tratar, aínda que entendo que poidan estar certamente relacionados. Neste caso, en educación, nós demos traslado ao noso partido desta situación. O partido ou a Xunta, ao final, dá traslado de cal é a ratio que se está a aplicar, e o que nos indican é que aínda, non digo que non haxa que mellorar esa situación, o que digo que igual vostedes non son os máis indicados para pedir ou queixarse, porque esa lei podía haberse feito de outra forma. Dito o cal, remato as miñas palabras. Silencio, por favor. Procedemos a votar a favor, a realizar a votación. Votos a favor da orde... Necesitaba del... Los acordos. Exactamente. Votos a favor de solicitar dende o Pleno Municipal á Consellería de Educación realizar unha avaliación da situación particular do Concello de Cabana antes de aplicar ningún tipo de recorte no CEIP Eladia Mariño, tal como se lle insta dende o CES, e tamén no segundo orden exixir á Consellería de Educación que, tendo en conta a orde do 12 de agosto de 2010 pola que se establece o número de unidades e postos de traballo docentes dos centros públicos, e que dota con 4 postos de traballo as 3 unidades de educación infantil do CEIP Eladia Mariño, así como as recomendacións recollidas pola Federación Española de Profesionais da Atención Temprana con respecto ás necesidades educativas de primeira infancia que proceda a cubrir a vacante. Votos a favor de eso? Por unanimidade, por tanto, ningún voto en contra e ningún voto ou abstención. Moitas grazas. En outro punto, levántase a sesión.